Sala de espera. Espazo pulcramente decorado, amplo e luminoso. As xanelas do andar máis alto do edificio ábrense a unha rúa céntrica. Con todo, o interior fica illado da excitación da cidade, nerviosa e festiva. Fora, desconcerto de bucinas impacientes por chegar a algures. A crecente escuridade do serán opaca a ampla vidreira, que devolve un reflexo espectral das 4 persoas que agardan e que ocupan as cadeiras da sala. Así comeza Mañá cando sexamos luns, a primeira novela de Xaquín Núñez, publicada na colección narrativa de Xerais. Un thriller social que retrata con precisión cirúrxica a sociedade contemporánea. Un xubilado que coida unha esposa encamada, unha funcionaria en risco de expulsión, un dependente de ferraxería envolto nun asunto turbio e unha empregada brasileira que espanta os traumas coinciden nunha sala de espera. Son 4 persoas con vidas paralelas, malia non o saberen, protagonistas dunha obra que explora os límites entre a supervivencia e a dignidade. Eu tiña aí unhas personaxes que me rondaban, unhas personaxes asociadas a uns determinados espazos, e ese foi o punto de partida. Realmente, o punto de partida é o que está na novela. Esa primeira secuencia de sala de espera, que eu ainda non sabía en que ia dar, foi o punto de partida. Xa unha vez que vin que a cousa ia tendo unha certa cor, pois xa vin que aí había un proxecto, xa fun estruturando máis, xa fun planificando mellor as personaxes. Tiña claro como ia concluir, pero non sabía o que como se ia desenvolver, entón pois pouco a pouco funa concretando. A sucesión de capítulos vai nos ir desvelando aos poucos aspectos propios das personaxes, pero tamén o que eles teñen entre sí e como a relación implícita entre eles tamén nos descobre que era tamén unha cousa que me interesaba, a sintaxe da cidade. Digamos que eles ao fin e ao cabo non deixan de ser actores que representan a ese gran hermano, a ese gran irmán, a ese gran protagonista que é a cidade. Esa sala de espera, esa especie de ucronía, aínda que non é tal, porque parece que está aí pendurada no espazo e no tempo, non? Tamén permite xogar con esa relación de proximidade, de distanciamento das propias personaxes e da propia estrutura e concepción narrativa da novela. Interesábame na medida que son parte desa vivencia ou desa traxedia interna que levan as personaxes. Entón, aí saen, pois como poden sair en calquera de nós. A cidade non está mencionada, o nome da cidade, por varias razóns, porque esas circunstancias poderían pasar nesa cidade, pero poderían pasar en calquera outra. E porque non quería que os elementos simbólicos, tan simbólicos asociados a esa cidade, de alguma maneira se comese aspectos da narración. O que quizáis as caracteriza a esas catro personaxes principais é a dunha rutina perdida. É unha rutina que desexan, que pretenden ou recuperar ou lograr. Ese los que a veces o vemos como algo negativo, no inicio da semana, no inicio do traballo, pero tamén significa a veces dunha normalidade desexada, non? Entón, o luns significa eso, o mañá esas expectativas que quedan aí pairando, e cosexamos, quería dar unha voz en primeira persona plural, porque é algo que intentei, quer decir que a voz das personaxes estea moi presente.